Hoxe, con motivo da Semana Mundial da Lactancia Materna, imos falar moito de maternidade e agora mesmo estamos con Cristina Gómez, que é adestradora persoal especializada en saúde pre e posparto. Moi boa tarde, Cristina. Moi boa tarde. Pedro? Sí, é Pedro. Canto tempo ten Pedro? Pois ten un mes, bueno, 6 semanas. Pois parabéns. Felicidades, grazas. Parabéns. Grazas. Ela, ademais de adestradora persoal, ties nai de 2 fillos. Sí, vale. O maior ten 5 anos. Claro. E moitas veces falamos de todos os exercicios para a maternidade, para fortalecer o chan pélvico, pero non sei cando deben comezar as nais a facer exercicios. Todo depende un pouco do tipo de parto, vale? Sempre quen toma esa decisión de cando ten que empezar é a matroa, digamos, neste caso, porque, claro, non é o mesmo un parto por cesárea que ten unha cicatrización, porque é unha operación, digamos así, que un parto natural. Entón, todo depende diso. Eu, como foi un parto natural, as 24 horas xa estaba facendo respiracións. Carai. Sí. As 24 horas? Sí, as 24 horas xa estaba. Tiñas enerxías para sí, porque facer. realmente se todo está ben, canto antes comecemos a fortalecer, antes vai ser a recuperación. Dicías que comezaches con respiracións, pero cales son eses Sí. primeiros exercicios que poden facer? Pois, efectivamente, eses primeiros exercicios consta de respiracións, neste caso, cun dispositivo que se chama Winner Flow, é un dispositivo que se pon na boca e iso axúdanos a que a hora de exhalar ese aire fagamos máis forza, entón fortalecemos desde dentro. Solamente con a respiración xa estamos Pero ten algo que ver tonificando. cos hipopresivos? Sí e non. Non é un hipopresivo como tal, pero nas clases de hipopresivos sí que utilizamos. Nas miñas clases, que eu teño un centro en Salceda, consta de dúas partes. Activación, digamos así, de transverso abdominal con este dispositivo ou simplemente ca nosa respiración e os hipopresivos. Sí. Supoño que moitas nais estarán pensando, sí, pero cando nace o bebé, eu que eu non teño tempo, teño que estar todo o tempo pendente del, non? Ou dela, ou do bebé. Pero moitos deses exercicios poden facerse porteando. Sí, efectivamente, porteando ou dando o peito, ao final, sempre, eu creo que nos pomos excusas. Ao final, sempre buscamos hai que buscar un minutiño para nós, porque se nós nos coidamos, podemos estar mellor para coidar deles. Entón, sí, hai que buscar ese Hai minutiño. que buscar ese minutiño, pero tamén saber como facelos, non? Sí. Para non mancarnos tamén, porque supoño que nese momento o corpo da muller está, bueno, pois un Moi pouco sensible. revolucionado, Claro. tanto hormonalmente como físicamente. Sí, sí, é verdade. É verdade que non é o mesmo acudir a unha actividade como zumba, digamos así, ou, ou bici, que neste caso que é algo máis específico, por iso eu cada vez estou en máis constante formación, especialiceime neste campo, porque así podo axudar o máximo posible as miñas usuarias, as mamás que están conmigo. Fantástico, pois hoxe queremos aprender cales son eses exercicios. Como vos decía, estamos na Semana da Lactancia Materna e imos falar agora mesmo cunha doutora de neonatoloxía para que nos conte a importancia da lactación materna en bebés prematuros, sobre todo. Moi boa tarde, doutora Rosaura Picáns. Boa tarde. Falamos de importancia da lactancia, sobre todo nos bebés prematuros. Cal é o impacto real? Bueno, eu creo que a lactancia materna é moi importante en todos os nenos, independentemente da prematuridade. Lógicamente, os prematuros pois son nenos que nacen antes do que lle corresponde, non? Por tanto, as súas necesidades tamén son especiais. Ao final, a leite da súa propia nai é a única leite que ten a capacidade de adaptarse ás necesidades que o bebé ten en cada momento. Tendo en conta que o recién nacido prematuro é un neno que, pois como dixen antes, non? Que nace antes do que lle corresponde, as necesidades de crecemento e sobre todo de maduración son completamente diferentes das de outro recién nacido que nace no seu tempo, non? Entón, pois, se debemos priorizar a lactancia materna en todos os nenos, impulsala e promovela. No recién nacido prematuro é todavía máis importante por isto que digo, non? Forma parte dun tratamento máis. Eu non falaría só de lactancia materna como alimento, que tamén, senón como parte do tratamento da prematuridade, porque ten a capacidade de modificar o pronóstico destes nenos. Rosaura, e como afecta un parto prematuro o corpo dunha muller? Non sei se ten a mesma produción de leite ou non. Vamos a ver, a potencialidade
si a ten a nai, non? De feito, as lactancias maternas das nais que teñen recén nacidos prematuros son boas lactancias, o que pasa é que é verdad que necesitan moito máis apoio do que necesita unha nai que ten o bebé no momento no que lle toca, non? Ao final esa nai pois está sometida a un estrés adicional, é unha nai que non vai a poder estar co seu bebé todo o tempo, é un bebé que ingresa nunha unidade de cuidados intensivos, é unha nai que se expón a algo para o que ninguén te prepara, o sea, todo o embarazo estás esperando que todo pois sexa normal, non? E que o teu fillo sea igual que o da veciña, que naceu cando lle tocou, que pesou 3 kilos e pico, que comeu fenomenal e que non lle pasou absolutamente nada. E, sen embargo, de repente a prematuridade é unha sorpresa. Moitos papás que teñen nenos prematuros non saben o que é a prematuridade. Creen que moitas veces a prematuridade é nacer antes de tempo, son pequeniños e xa crecerán, non? Pero son nenos que realmente teñen unhas necesidades moi particulares, porque son nenos que deberían estar dentro do útero materno e que non están. De aí que fales, e entendemos, doutora, que evidentemente cada parto é diferente, cada nai é diferente, cada bebé tamén é diferente. Falabas antes de que non só falamos do leite materno como un alimento, senón de tratamento incluso, como sobre todo para os prematuros, pero haberá moitas nais que mellor non lle poidan dar o peito, non lle pode dar o seu leite aos bebés. Para iso contades con un banco de leite materno, non? Sí, nós sempre intentamos promover a lactancia materna propia porque son moi pouquiñas as nais que non o van a poder conseguir. Teñen que ser condicións moi particulares, non? Pero sí que é certo que hasta que esas nais consiguen a producción propia, o banco de leite materno, que ao final nútrese, non, da generosidade de outras nais que donan pois, os seus excedentes de leite, permite ter ese tempo extra para as nais, para que as nais alcancen a súa propia producción, non? Lóxicamente, o ideal para cada neno é a leite da súa propia nai, porque é a leite que é capaz de adaptarse mellor ao que lle va pasando o bebé ao longo dos días e das semanas, pero o banco de leite ha suposto pues, un cambio no pronóstico tanto de mortalidade como de enfermidades a posteriori, ¿no? Porque ao final, bueno, pues, en vez de leite de fórmula que lóxicamente pues, non ten esa capacidade de modular dunha forma tan precisa como fai o leite materno, a leite materna donada, aínda que non é a da propia nai, sí que ten moitas das características que protexen a estos recén nacidos, non? Por tanto, sí que, bueno, pois, os bancos de leite han suposto pois, un cambio no manexo do recén nacido prematuro e tamén no risco de patoloxías non só nas primeiras semanas de vida, senón tamén ao longo da idade pediátrica e incluso da idade adulta. Pois, doutora, moitísimas grazas por aclarar as nosas dúbidas e, sobre todo, por, bueno, por digamos que amosarnos, ensinarnos todo o que hai detrás, todos eses datos que vos coñecedes de primeira man porque estades no hospital, que abogan pois por a lactancia materna. Moitas grazas, doutora. Moitas grazas a vos. Graciñas. Seguiremos con Cristina e con Pedro. Pedro, unha maravilla. Sí, a verdade que... Sí. Non se lle escoita. A verdade é que, no, bueno, eu creo que un bebé cando está ca súa nai, bueno, sempre está máis en paz, non? Porque está acostumado a estar... Pues eso, a ver como lle explicamos a unha nai que este agora co bebé e mellor lle este a chorar. Porque claro, xa decíamos, cada bebé é un mundo. Claro. Pois con este silencio que nos brinda Pedro e con esta tranquilidade, arrancamos o que candei de hoxe.